despois destes 5 ou 6 minutos de cortesía que son habituais neste tipo de actos, imos dar comezo á presentación deste libro, para moitos insólito, tamén para min nalgúna medida, como intentarei explicar. O de insólito non quere dicir que sexa positivo nin que sexa negativo. Unha cousa é insólita porque non está acompañada por outras, ou está moi pouco acompañada por outras. Como eu teño presentado bastantes libros nesta tribuna, sempre agradezo e seguirei agradecendo que existan nunha cidade como Vigo ou en calquera outra pois unha librería destas características. Esta é unha librería onde os libreiros, ademais de comerciantes, porque teñen que vender o produto como se fosen bicicletas ou motos ou litros de aceite, o produto que venden é un libro, e o libro necesita uns vendedores especiais. Non é o mesmo vender bicicletas ou patíns ou litros de leite que vender libros. O libro é algo que os grandes libreiros aman. Nunha librería onde hai tantos libros, hai librerías onde hai moitos máis, evidentemente ningún libreiro do mundo ten lido tanto libro, nin Menéndez Pelayo, que non foi libreiro, pero que foi director da Biblioteca Nacional en Madrid, leu tantos libros, e iso que din que lía coa ema dos dedos, facía así, porque só así se explica que lera, ao parecer, os miles de libros que cita nos traballos que el logo sobre erudición literaria escribiu durante toda a súa vida, que non foi moi longa, 56 anos, simplemente. Pois non hai libreiro que lea tanto libro, nin siquera como os que hai nesta librería. O que pasa que os libreiros que aman o oficio, os libreiros que saben que esta cousa que está en verso ou en prosa, editada con máis primor ou con menos primor, impresa con amor, con agarimo moitas veces, noutras ocasións con menos agarimo, é un produto moi especial. O libro necesita que termen del mans coidadosas, mans que, aínda que non sexan moi eruditas, sexan sabias e teñan amor ao libro. Había un libreiro en Tanco, unha librería que ainda existe en Ourense, que se chamaba Carlos Vázquez, que foi amigo meu e camarada noso hai moitos anos, que el decía que se vendían os libros que o libreiro quería, porque agora quizáis non tanto, pero daquela en que había menos publicidade sobre o libro, en que había menos propaganda, alguén chegaba a mercar un libro para o seu fillo, para o seu sobriño, con motivo do cumpleanos, con motivo da agonomásica, con motivo de que acababa de terminar o bacharelato, con algún motivo así. O libreiro preguntáballe cantos anos tiña, que estudos tiña, e o libreiro ia o levando pouco a pouco e terminaba poñendo nas súas mans o libro que sen dúbida ia ser un acerto. E a min el dicíame: mira, Xesús, nunha librería véndense os libros que o libreiro quere, por lo tanto tamén non se venden aqueles que o libreiro non quere, e que as editoriais fan chegar. Bueno, aquí temos a Maribel e a Gonzalo, que son os donos deste establecemento literario, que pertencen a esa familia ilustre de libreiros que aman o libro, que agariman o libro, que terman da casa e que, sen dúbida, dan bons consellos, aínda que ás veces pode vir alguén tan exixente que pida un libro de matemáticas que pode non haber, ou que pida un libro dunha disciplina na que eles son moi pouco expertos, etc. Bueno, pero cando se trata da gran literatura, eles saben moi ben si esa persoa vai quedar chegando a casa con libros de García Márquez, ou cunha edición anotada do Quixote, ou co Lazarillo, ou con Platero y yo, ou co libro de Follas Novas de Rosalía de Castro. Por lo tanto, os libreiros son axentes culturais.
moi importantes, ás veces máis importantes co editor, co impresor e mesmo co autor, porque algúns grandes libreiros foron os grandes difusores dos títulos, dos temas, dos autores que nun momento dado conviña espallar, conviña difundir. Eu sempre digo isto casi coas mesmas palabras, porque non inventei outras distintas, para dicir que estamos nun sitio onde o libro é un obxecto agarimado, non é un supermercado onde as cousas, bueno, hai unha relación entre o cliente e o dono do establecemento moi distinta. Por lo tanto, estamos aquí no sitio mellor do mundo para presentar un libro. Estamos nunha ocasión en que, se me permiten vostedes, pero sobre todo o autor, eu quero facer inicialmente unha pequena consideración, unha pequena reflexión sobre este libro, Las cenizas del tiempo. Cando eu era profesor de literatura, que foi un profesor durante 200 ou 300 anos, porque eu teño moitos. Inda outro día os meus alumnos que o foron no Instituto de Lugo hai 60 anos deron unha especie de homenaxe ali, os alumnos de hai 60 anos. Hoxe estuve xantando con dous deles, que un, por certo, vive en Portugal, nada menos que en Grándola, soalles Grándola, poden a cantar ao final, Sí. Bueno, pois ese foi alumno meu no ano 60-61. Ese, máis un biólogo que estaba na mesa connosco. Bueno, quero decir que un libro, eu dicía, antes de ser profesor de literatura galega, moito antes, na Universidade de Santiago, un libro, cando o profesor de literatura, e eu agora vou exercer, modestísimamente e brevemente tamén, de profesor de literatura, respecto da lección de hoxe. A lección de hoxe é este libro. Un libro, como presentamos un libro? Os alumnos, agora son vostedes os alumnos. Non sabían que iban vir aquí a unha clase de literatura e que alguén ia interpelalos como alumnos. Bueno, pois eu non vou falar do Quixote, nin do Lazarillo, nin de Follas Novas, vou falar dun libro que se titula Las cenizas del tiempo, e que ten un autor, e que ten un editor, e que ten un distribuidor, e que ten un libreiro. Os libreiros xa foron mencionados, e que ten uns destinatarios. E seguramente esta mañá pasou unha persona, ou 3 ou 20, non o sei, parouse diante do escaparate e viu o libro. Probablemente hai persoas, moitas, que pasaron por diante do escaparate e nunca oíron falar do autor do libro, José Luis Outers Russo, e menos sabían que era autor dun libro que se ia presentar esta tarde co título de Las cenizas del tiempo. Probablemente non saben da existencia dunha editorial a que publicou este libro, que se chama Atrapasueños, que ten un título moi fermoso, e que é unha editorial andaluza moi importante. Dirán vostedes, a que ven, se se me permite, todo este rollo? É que un libro hai que asedialo así. A persoa que esta mañán, máis culta ou menos culta, coñecedora ou non do autor, se parou diante do escaparate e leeu o título, o autor, o nome da editorial, e incluso se cadra alguén máis curioso entrou e dixo, déixeme ver o libro, e ve, polo tanto, a imprenta, e incluso toma nota de máis datos. Ese é o primeiro contacto que facemos co libro. Cantas veces a calquera de vostedes já ten pasado eso? Pasar por diante de unha librería e de pronto anuncian casi con foguetes un libro que se cadra non merece ser anunciado así. E, por tanto, vostedes poden decir, nin coñezo o autor, non sabía nada do título, pero o libro se cadra está moi ben editado. O libro se cadra ten unha ilustración na cuberta, como é neste caso, que de alguna maneira nos interesa.
E se cadra é suficiente descoñecendo o autor e máis o título, pois a cuberta, o título lévanos ao dibuixo da cuberta e a cuberta interésanos. E moitas veces, bueno, solicitamos do libreiro que nos deixe follear o libro para ver se hai máis ilustracións, etcétera, etcétera. Todo é un reclamo do libro. Aquí tamén pode haber, como na política de certos países, non falo do noso, moitas mentiras e moita trampa, porque se cadra o título non é axeitado á temática do libro, e se cadra o debuxo, a ilustración ou a fotografía que aparece na cuberta tampouco ten que ver moito coa temática do libro. Imaginemos que houvese aquí, pensando en lectores varóns, mulleres espidas, mulleres fermosas, e logo resulta que aquí se fala de outra cousa. Pero, en principio, esas mulleres fermosas están de reclamo para que a xente se interese polo libro. Xa mercado e tal e cual non o van devolver, non deixa de ser unha estafa que facemos ao lector, pero adquiriron o libro. Isto é publicidade, que se adquira o libro. Non é este o caso. Das a circunstancia que o autor de os signos gráficos, os signos icónicos todos que hai, desde a cuberta do libro ata os inicios dos capítulos e as distintas ilustracións, que non son poucas, que hai ao longo do libro, son do autor. Xa é un mérito do libro. Las cenizas del tiempo, o outro día, falando deste libro con os amigos nunha pequena tertulia literaria que vou eu casi todos os días da semana, alguén me dixo que hai unha película que se titula así. Bueno, seguramente ese lector imaginario do que eu falo, que esta mañán pasou por aquí, e dixo, que libro, que curioso, titúlase como esa película. Pero bueno, si ese autor ten un determinado, ese espectador desta mañán ten determinadas inquedanzas, e pertence un pouco á familia ideolóxica de algúns dos que estamos aquí. O autor é do Partido Comunista, eu son do Partido Comunista desde hai moito tempo, desde sempre, desde antes de que nacera Carlos Marx. Pois dirá, xa sei por onde vai a cousa. Hai un gran libro que eu recomendo de Pasolini. Oíron todos falar de Pasolini como director de cine, como cineasta, pero bueno, Pasolini foi poeta, foi novelista. Pasolini tivo unha morte terrible que ainda non foi esclarecida pola xustiza italiana. Foi, ademais, que era unha das cousas que a min máis me maravillaba del, colector da poesía popular da tradición oral. Era do Partido Comunista, como saben vostedes, e cando morreu Gramsci, un dos pensadores máis grandes que deu a humanidade desde os presocráticos a hoxe, e creo que nese comunismo estamos, bueno, os cuantitativamente poucos militantes comunistas que ainda quedamos no mundo, porque, bueno, o comunismo de Gramsci é un comunismo que ten que ver co humanismo, El fixo un libro que tamén se titula As cinzas de Gramsci. As cinzas de Gramsci. Eu non sei se Pepe Outes, vamos a chamar así coloquialmente, cando titulou este libro, de alguna maneira asaltou a súa mente en algún momento o título, que sen dúbida coñece, leu o libro de Gramsci que acabo de mencionar. Bueno, e dito todo isto, se agora empeza a clase agora. Empeza a clase, eu diría, bueno, o autor, hasta onde eu sei, e se non sei é que son un mal profesor e non debería estar aquí. O autor, como saben moitos dos que hoxe nos honran coa súa presencia, o autor é catedrático de Economía na Universidade de Vigo, xubilado xa neste momento. Si
non lembro mal, ten 81 anos ou vai cumplir 81 anos, e, como dixen antes, desde hai moito tempo é vello militante do Partido Comunista, e fíxense ben, de pronto imagínense que todos vostedes, porque eu sei que algúns son camaradas ou amigos e camaradas ou coñecidos, pero imaginemos que houbera aquí 25 ou 30 persoas que veñen simplemente porque queren oír falar dun libro, pero non saben nada máis. Eu teria que decirles, vamos presentar un libro de poesía, pero o libro de poesía non é dun home de letras, o que se entende habitualmente por un home de letras. Por outra parte, non hai noticias de que colaborara con poemas ou con relatos ou con ensayos ou con textos de crítica literaria en revistas literarias, en revistas académicas. Non hai. O que eu lles digo é que veñen oír falar dun libro de poesía escrito por un catedrático de economía, que está como economista nas coordenadas do marxismo, e que por outra parte é autor de libros e de traballos, como se di na lapela primeira do volume que hoxe nos convoca aquí, é autor de traballos da súa materia. Pode haber, entre os que viñeron, xente que precisamente veu para ver como é ese libro, e este tal Alonso Montero que vai decir dun libro dun economista que sempre exerceu como economista e agora que xa non ten 20 anos, nen 25, nen 26, nen 27, fai unha incursión no territorio das musas da poesía. E isto que parece que é un xogo literario que eu estou a facer diante de vostedes, intenta ser, desde o meu punto de vista moi seriamente, o inicio dunha clase de literatura. Porque a min, eu tamén fun alumno de primaria, de secundaria, de universitaria na Universidade de Madrid, precisamente tiven dous grandes mestros, un chamábase Damaso Alonso, que todos vostedes coñecen, en lingüística románica, e outro en gramática histórica do español, Rafael Lapesa, menos coñecido, pero non menos sabio, co que citei antes, que se chamaba Rafael Lapesa. Por lo tanto, a min gustaríame que, se algún día vou a non sei donde, e sei que hai un economista moi importante, como é o caso, e que toda a vida leva facendo traballos de investigación sobre esa materia, gustaríame que o que presentara o libro de poesía me dixera algo deso, como é que un profesor de economía que nunca fixo incursións que se saiba no mundo da poesía, porque se cadra Pepe Outes, cando tiña 8 anos, ou 10, ou 11, e ia á escola, ao chegar a casa facía uns versiños, e están se cadra nun caixón ou nunha carpeta. Todos temos eses versos, e se cadra cando tiña 13 ou 14 fixo o que tamén eu fixen, que eu daquela non sabía nin siquiera que ia a estudar filoloxía. Eu empecé a estudar o bacharelato aos 14 anos e medio, cando se empezaba na miña época aos 10. Eu non sabía que iba a ser bueno, máis ou menos filólogo. Entonces gustaríame saber que alguén me explicara por que alguén aos 81 anos escribe poesía e publica poesía, porque unha cousa é escribir e outra cousa é publicar. Anda por aí un poema, incluso nun folleto que hai pouco se repartiu, un poema meu contra Franco, que eu publiquei-no por aí no ano 92 ou así, pero escribín no ano 63, o 20 de abril do ano 63. Os que teñan memoria histórica saben que o 20 de abril do ano 63 foi fusilado o dirixente comunista Julián Grimau. E eu o que fixen é unha diatriba terrible contra Franco, que foi o verdadeiro executor. Bueno, eu escribino daquela, pero estivo inédito durante moitos anos. Logo, cando pasou o temporal, eu puiden publicalo. Con eso quero decir que Outes, como eu,
como María, esta miña amiga coa que acabo de encontrarme, como outras persoas que estamos aquí, podemos ter desde hai 20, 30, 40, 50 anos, non tanto porque todos vostedes teñen menos de 30, pois podemos ter nun caixón ou unha carpeta versos. Por tanto, cando eu digo que Pepe Outes era para min un poeta inédito, digo a verdade para min, pero se cadra é un poeta que como tal veu exercendo desde os 10 anos, que escribiu uns versos a súa nai, uns versos o día eu que sei, da boda dun parente a quen quería moito. Eu recordo un soneto, o primeiro soneto que escribín na miña vida, a unha curmá miña da aldea en Ventosela, e o día da boda subiron un malión a silla e dixen o soneto, e quedei feliz, soneto que perdín, pero é a primeira cousa en verso que eu fixen na miña vida. Polo tanto, o que sí é certo é que eu non teño noticia e desde logo non lín eses versos que se cadra Pepe Outes escribiu aos 10 anos, aos 15, aos 20, aos 25. Do que se trata é de outra cousa. Estamos ante un autor que se chama José Luis Outes Russo, que de profesión é economista e foi docente de economía en varios sitios, fundamentalmente na Universidade de Vigo, onde coincidimos cando a Universidade de Vigo era algo así como un anexo da Universidade de Santiago, chamábase o CUBI, o Colexio Universitario de Vigo. Insisto agora que non só é un profesor de economía e un investigador nesa parcela do saber, senón que é ideolóxicamente, profesionalmente, un profesional que se achega á economía desde as coordenadas do marxismo. Por lo tanto, dito así dunha maneira un pouco xenérica, é un economista comunista. Un economista comunista que o que foi, entre outras cousas, Carlos Marx, é un economista que parte sempre, eu non son economista, pero isto que vou dicir creo que é o ABC da cuestión, parte sempre do feito de que a sociedade sobre a que os economistas investigan, a sociedade é unha sociedade que, gobernada por unhas coordenadas, as do sistema capitalista, son coordenadas inxustas, producen desigualdades, producen fame, producen superprivilexios, etc. Este é o punto de vista moral desde o que parte calquera marxista. Se ese marxista, ademais, é estudoso do feito económico, ten que explicarnos que pasa nas entrañas do sistema capitalista para que produza tanta miseria como a que hai hoxe en África, por exemplo, parte do planeta expoliada polo capitalismo, etc. etc. Ben, o que eu creo que aconteceu é que un bo día Pepe Outes, un pouco farto de explicar en tratados antes na súa tese de doutoramento, que se non me lembro mal foi sobre China e a India, comparar a China que estaba construindo un sistema distinto, a China de Mao Zedong nos inicios da Revolución Popular China, e a India que estaba no sistema capitalista, que era un inmenso territorio tamén, con moitas etnias, con moitas linguas, etc. etc. Por lo tanto, cuidado, desde moi novo ele está traballando nese campo. Os economistas, eu coñecín algúns, chega un momento que están un pouco fartos de facer economía. Bueno, os economistas están nos explicando todos os días, algúns, outros non, que a economía capitalista, bueno, é responsable de moitas das miserias e das desgracias que hai no mundo. Bueno, publican libros moi importantes, len as súas teses de doutoramento, e o mundo continúa, máis ou menos, en clave capitalista. Pero resulta que o mundo non termina aí, porque un economista
casi sempre un economista sabe que existe a poesía, sabe que existe a narrativa, sabe que existe o ensayo, sabe que existe a crítica literaria, e moitos grandes economistas. Marx foino. Marx, por exemplo, era un home dunha asombrosa cultura clásica. Lía a Sófocles aos seus fillos pequenos en grego e recitáballes fragmentos moi extensos de moitas das obras de Shakespeare aos seus fillos. Tiña unha cultura humanística extraordinaria. Por lo tanto, os grandes economistas sempre foron grandes humanistas. Pero o economista que cos seus libros, por moito que o lean doutores e especialistas, bueno, ve que a sociedade non se modifica no sentido que un quixera, entonces un quere salvarse. O economista, eu estou agora escribindo unha novela, que eu non sei se este é unha novela realista ou é unha novela de ficción, pode dicilo Pepe Outes ao final. O economista Pepe Outes ve que cos seus libros o mundo non se modifica moito. Nin cos seus libros, nin coa manifestación de mañán, nin cando outro día de Palestina, pero hai que facelas. Se non se fixera nada, sería para suicidarse. Se non se fixera nada en favor de Palestina, se non se fixera nada en favor dos obreiros, mañán é a festa do traballo, etc., etc., aínda que sexamos poucos e os de sempre, eso quere decir que aínda queda un lume no mundo, aínda queda un lume no mundo. Bueno, pero un tamén quere salvarse individualmente. E de pronto di, por que non vou facer eu poesía? Sobre todo persoas, como no caso de Marx, que foi un gran lector do Quixote, por exemplo, de Sófocles e de Shakespeare, aí queda eso. Para empezar, constame que Pepe Outes é un gran lector de literatura, de narrativa e de poesía. Este mismo libro non se entende en quen non fose un lector habitual do xénero poético. E para que se fai poesía? Bueno, a poesía tense definido de moitas maneiras. Eu xa teño utilizado a definición que lles vou dar. A poesía, e en xeral a literatura, é unha defensa contra as ofensas da vida. Non sei se sabían eso. E escribimos para que? Para defendernos das ofensas da vida. As ofensas da vida non son só o sistema capitalista. Unha ofensa da vida é un rapaz de 16 anos hoxe pode estar tolamente enamorado e de pronto a rapaza non lle corresponde. Evidentemente unha desgraza na súa vida. É un momento difícil. Como se defende? Se cada defende ao chegar a casa e tratando de esquecerse da rapaza, que é imposible, pero escribe no seu diario, en prosa ou en verso, unhas palabras que o alivian un pouco. Claro que a literatura é unha defensa contra as ofensas da vida. E eu creo que un economista, chámese José Luis Outes Russo, chámese Carlos Marx, chámese como se chame, sabe que eso que inventou a humanidade desde Homero e que se chama poesía, probablemente desde antes de Homero, pero bueno, sempre citamos como primeiro e como patriarca Homero. A poesía está aí. E a poesía está aí para defendernos das ofensas da vida. Pero a poesía que fai un comunista non é a poesía que fai alguén que ten unha concepción da vida non comunista. Evidentemente, o ser humano é un ser humano cando xa ten máis de 15 anos, de 20, de 25, e ten moitos estudos, e ten moitas singladuras, e navegou por moitos mares, como é o caso pola idade da persoa que hoxe nos convoca aquí. Bueno, realmente esa persoa tamén ten sufrido feridas na súa vida. Feridas algunhas veces que pensamos que son de índole particular, feridas familiares, a morte dun familiar moi querido, feridas que veñen das frechas de Cupido, porque Cupido a veces non acerta ben, fírenos nun corazón que de pronto esa frecha non atravesa o corazón que nos quixéramos. Evidentemente, a poesía amorosa desde Petrarca
que non só é o inventor da poesía amorosa, é o inventor do amor. Non sei se sabían. O amor existe desde Petrarca, desde o século XIV. Sí. Pois ben, entonces hai que facer poesía. Hai que facer poesía. Repito, a poesía que fai un capitalista 100% non é a poesía independentemente do talento, porque hai capitalistas con talento. Claro que hai capitalistas con talento. Bueno, igual que hai comunistas con pouco talento. Ergo, tamén hai capitalistas con moi pouco talento. Pero os que dirixen o mundo son capitalistas con bastante talento. Aínda que pareza que Trump non o ten. Pero ten os votos, e aí pasa algo. Hai por debaixo xente de talento que lle dá os votos a Trump para que democráticamente, para justificar o adverbio. El é elixido democráticamente, queda justificado o adverbio. Non lle puxeron que se saiba a man no peito a ninguén para que votara a Trump, ou a ese home, que non me acordo como se chama, porque a memoria é selectiva, que goberna na Argentina. Quero decir que a concepción do mundo, a concepción do amor, a concepción da familia, a concepción da sociedade, a concepción dos valores, a concepción do ocio, a concepción do traballo, todo isto que constitúe as vértebras da vida, non é o mismo no corazón e na mente dun capitalista que na mente e no corazón dun socialista, no sentido que na época de Marx tiña a palabra socialismo, no sentido marxista. Por lo tanto, toda esta reflexión que eu estou facendo diante de vostedes é a que fixen eu cando Pepe Outes me fai saber que ten este libro. Dixenlle que me gustaría lelo e que evidentemente apenas lido ou apenas folleado, porque, bueno, un leva tamén bastante tempo leendo. Recordo que tive unha conversa con el antes de ler a totalidade do libro. Bastoume facer unhas cantas calas, decateime de que o libro me interesaba e lle gustaríame presentalo. E aquí estamos. Porque o libro se titula Las cenizas del tiempo, insisto, é o libro de José Luis Outes Russo, un militante comunista, un economista comunista. Está prologado por un importantísimo comunista que foi deputado no Congreso dos Diputados hai anos, primeiro no Partido Comunista e logo en Izquierda Unida, andaluz, que se chama Felipe Alcaraz, que eu coñezo desde hai moito tempo porque tamén é colega meu, era profesor de literatura e é pai dun Alcaraz que foi adestrador do Málaga e de algún outro equipo de primeira división. Non sei se sabías eso. Non? Si, un fillo del foi adestrador dun equipo de primeira división. Eu creo que do Granada ou do Málaga. Ben, Felipe Alcaraz é un home casi do meu tempo, supoño que algo maior que Pepe Outes. A editorial que o publica, que se titula Atrapasueños, é un editorial comunista. Por lo tanto, con isto quero decirles que están Isto é un niño de comunistas. Pero, bueno, felizmente estas actividades ainda están permitidas. Cando gobernen outros non sabemos se estarán permitidas, pero de momento están permitidas. E unha maneira de que sigan sendo permitidas é que temos que falar con voz alta e clara e con mayúscula sempre destas cousas. máis dunha vez, sábeno aquí Maribel e Gonzalo, os rexentes desta librería, eu teño dito, bueno, o escritor escribe, pero non sempre publica. De feito, na historia da literatura hai moitos libros que quedaron inéditos porque morreu inoportunamente o autor, pero algúns quedaron inéditos, bueno, porque o autor decidiu que quedase inédito. Logo viñeron os herdeiros, publicaron o libro, etc. Hai moita literatura inédita, porque non é o mesmo escribir e o mesmo publicar.
Antes eu falaba dun poema meu contra Franco que evidentemente non o podía publicar no ano 63, sería suicida, mellor dito. Ninguén mo publicaría, porque que quere decir publicar un poema, neste caso un soneto contra Franco? Quere decir facelo público. Eu podía publicar no periódico de Lugo, onde eu vivía daquela, El Progreso chamase, podía publicar un soneto contra Franco? Non, os primeiros interesados en non publicar ese soneto meu eran os editores do Progreso, donos dunha empresa, empresarios, por outra parte de dereitas, felices ademais de non publicalo, pero si había alguén máis ou menos de esquerdas, estou pensando no ano 72, 73, 74, antes da morte de Franco, Aro Teglen, que indo recordan como columnista extraordinario que foi en El País, e foi o que dirixiu de feito, non de dereito, a revista semanal Triunfo, que era unha revista dentro do franquismo de oposición, pero bueno, de oposición ma non tropo, a oposición que no franquismo se podía facer a Franco. Evidentemente Aro Teglen, que era algo amigo meu, non me publicaba un soneto contra Franco, porque o primeiro en ser sancionado e castigado e perseguido sería el e a empresa. É unha empresa que ten revistas e tal, é sempre unha empresa capitalista. E nas mans dos capitalistas están o 99,99% dos medios de comunicación. Por eso, hoxe sobre Gaza, que sabemos? O que contan eses medios de comunicación, e non digamos sobre Gaza, sobre a guerra de Ucraína. Algún de vostedes viu algunha vez na televisión española, despois dun ano de guerra, un debate en que alguén representara o punto de vista de Putin? Non. Por que? Porque os medios de comunicación son de quen son. E os medios de comunicación non permiten. Con isto quero decir que o meu soneto a Franco do ano 63 non é que eu non o podía publicar nun periódico de Lugo ou de Vigo ou da Coruña, é que os donos deses periódicos xa non mo publicaban. Ben, unha cousa é escribir e outra cousa é publicar. E aquí ven unha pregunta que eu me veño facendo desde que son profesor de literatura. Quen son eu para facer un libro de versos, ou un libro de relatos, ou unha novela? Bueno, teño todo o dereito do mundo a facelo, porque non estou ofendendo a ninguén, con tal de que logo colla esa novela ou ese poemario o meta nun caixón. Pero teño dereito a publicalo. Publicalo quere dicir facelo público. Por que o publico? Será porque creo que é importante, que é interesante para os demais. Bueno, eso é un risco que todo o autor ten. É un risco que todo o autor ten. Os demais van decir se é interesante ou non. Cantas veces he ten dito, bueno, para que este libro? Porque hai miles de libros que non deberon ser publicados. Non aportan nada ao discurso intelectual e literario da humanidade, pero publicáronse porque o autor, ademais de escritor, quere ser publicador, quere aparecer diante do público. Neste caso, eu teño como positivas as dúas respostas ás preguntas que se poden facer. Alégrame que exista en Pepe Outes o escritor Pepe Outes, e ademais alégrame que publique isto, porque isto que probablemente a quen máis vai beneficiar é a él, porque o defende das ofensas da vida. A literatura é unha defensa contra as ofensas da vida. Ese papel xa o fai, pero ese papel faría o igual tendo el nun caixón mecanografado 100 ou 200 folios cos seus poemas, pero decide facelos públicos, supoño que porque entenden que a algunhas persoas, si chegan a interesar a algunhas persoas, xa é un éxito, e xa eso xustifica a decisión de que era útil facer públicas esas páxinas.
Polo tanto, si non me expliquei mal, esta é a primeira reflexión que eu fixen diante deste libro, que é un poemario, creo que de 33 poemas, son así, 33, que dividido en 3 partes, unha primeira parte que se titula Camelia Roja, Flor de Invierno, unha segunda parte, El amor tamén es dolor, e pon Aragón, supoño que polo noso camarada Aragón, un poeta francés do século pasado, e unha terceira parte que se titula, así un pouco cautelosamente, como si fueran haikus. O libro ten 7 notas, me parece, 7 notas extensas, ou casi todas elas extensas, bueno, en que explica algúns nomes propios que aparecen en algunhas páxinas, fala dos haikus, que é unha pequena lección de literatura que eu agradecín moito. Como aquí se van ler, creo que poemas dunha e doutra parte, eu quería, e xa pedín permiso indirectamente a María Luisa, que vai ler 3 poemas, pero hai un poema co que eu quería empezar a segunda parte da miña lección. Eu só vou falar esencialmente da primeira parte, a que se titula Camelia Roja, Flor de Invierno, que, se mo permite o autor, eu diría que é no libro, que consta de 3 partes, a parte máis política. Digo política e sei que a palabra política aquí é unha palabra un pouco estreita, un pouco pequena. Política no sentido grande, grandioso, máis ben moral. E é, por as miñas características, e supoño que tamén polas miñas deficiencias, o que a min máis me pode interesar. E eu creo que os poemas que máis me encheron, os poemas que relín con máis gusto, están non sempre, pero casi sempre, nesa primeira parte. E o primeiro poema desa primeira parte titúlase Gabo. E Gabo, como saben todos vostedes, que non asisten á primeira lección de literatura nas súas vidas, é o hipocorístico que se utilizaba en Colombia e fora de Colombia para aludir a Gabriel García Márquez. Gabriel García Márquez, evidentemente, estaba na ideoloxía de esquerdas, foi moi amigo de comunistas, entre eles de Fidel Castro, etc., etc. Creo que nunca foi militante no sentido orgánico, pero estaba nunha concepción do mundo que é bastante afín á concepción do mundo que ten o autor deste libro, o presentador deste libro e algunhas outras persoas que están aquí asistindo a esta presentación. Pero curioso, non fala do Gabo político, non, fala do outro Gabo, e inda que de vez en cando parece que hai alá no fondo un ruxe político, o poeta, agora non economista, está engallolado, está fascinado polas palabras de Gabo, polas palabras del amor en los tiempos del cólera, polas palabras de 100 años de soledad, por citar algún dos egrexios títulos deste gran novelista. E o poema, para que fagamos boca, para que sirva de aperitivo, di así: nos regalaste tu galaxia de incontables palabras, nos obsequiaste el imán, el hielo, el telégrafo y el compás. Eu creo que estes 4 versiños son versos de poeta. ¿Sí? Nos regalaste el imán, el hielo, el telégrafo y el compás. Esta é linguaxe literaria, que traducida científicamente non sei cales serían as palabras. Alumbraste la cándida heréndida y nos llevaste a su mundo, a tu mundo que solo tú conocías. De ti aprendimos palabras selváticas adornadas con hormigas, palabras adornadas con hormigas. Escuchamos a los mandriles cantarines, disfrutamos de madroños gigantes y de los castaños en flor. De ti aprendimos que el amor es más fuerte que la cólera
y el odio del caimán. Y disfrutamos de vocales rodeadas de guacamayos, de sienes blancas y cuerpo rojo, soleándose en la cresta del bello Guayacán. Del tucán nos ofreciste sus colores y de los náufragos el amor desplegado por el arrebato de los sentidos. Inundado de sonidos, tu mundo enmudeció cercado de iguanas y así amaneciste grandioso en tu silencio frente al pelotón del tiempo. E este é un verso insigne. É cando morre unha persoa, cando morre está diante do pelotón do tempo. Y así amaneciste grandioso en tu silencio frente al pelotón del tiempo. Este poema no fondo é unha elexía, como van ver nos últimos versos. E unha elexía é cando cantamos a amada que nos deixou, cando cantamos a nai que foi dormir fora, que morreu, que iso que quere dicir dormir fora na provincia de Lugo, etcétera, etcétera. Decía don Antonio Machado, se canta lo que se pierde. E aquí Outes tamén está cantando. Está escrito no ano 2013, pero el perdera a quen nos deixara ese universo de palabras. Ya nadie recibirá más cartas tuyas. Con el genio creador de las palabras te fuiste cautivo en tu silencio, en tu mundo lleno de palabras viejas o inventadas. Ben, este é o primeiro poema desa primeira parte que é a que eu chamei, entre aspas, política, e que é o menos político dos poemas políticos. Porque hai outros poemas, pero xa o segundo, o que sí quero referirme, como é debido, que se titula Volverá la rosa. Pero La rosa non é un poema de Rubén Darío, por exemplo, ou dun modernista hispánico ou hispanoamericano que cantaron moito a rosa, non. A rosa é Rosa Parks, aquela negra que iba nun autobús o 1 de decembro de 1955, onde había un letreiro que aquí está reproducido en inglés yanqui, en inglés imperialista, en inglés opresor. Porque as linguas non oprimen, pero os utilizadores das linguas, cando teñen poder, cando teñen armas, cando teñen avións, cando teñen bombas atómicas, poden oprimir co seu idioma. Os idiomas non son opresores. Os opresores son os seres humanos que utilizan os idiomas. Pois ben, Rosa Parks decide ese día sentarse nunha cadeira que estaba destinada desde sempre para os brancos. É asombroso. Cantos miles de negros morreron na Segunda Guerra Mundial, que acababa de terminar. A Segunda Guerra Mundial terminou no ano 45, e 10 anos despois, os negros, aquela negra, se cadra filla de alguén que morreu na Segunda Guerra Mundial defendendo os Estados Unidos, non podía sentarse donde quixera. Iso é verdadeiramente asombroso para coñecer as entrañas do que é os Estados Unidos e o tipo de cultura, de civilización, ademais da pesicola, que nos aporta desde hai décadas e décadas e décadas os Estados Unidos. Pero dentro veñen outras pesicolas moi tóxicas como isto. Bueno, Rosa Parks hai un final que é de poeta, como antes suriñei algunhas palabras de poetas, porque a poesía sempre son palabras que nunca utiliza a ciencia, nin utiliza o narrador periodístico, nin o que ten que contar un feito. Non, a poesía son palabras que a veces nos parecen disparates, pero que dan máis no corazón das cousas que as palabras que habitualmente utilizamos. Volverás, fala de Rosa, o poema titulábase Volverá la rosa. Volverás rodeada de múltiples colores,
para que nadie sea segregado nunca más. Vuelve, rosa, vuelve a tu jardín florido, poblado de rosas negras. Vuelve para que nadie nunca más se tenga que sentar en los asientos de atrás. Este é un final de poeta. Para que nadie se tenga que sentar en los asientos de atrás. Porque o xesto emitido por Rosa Parks ese día de decembro de 1951 non só vai en favor dos negros, vai en favor de todos aqueles seres humanos que non están condenados a ir sempre nos postos de atrás, porque non hemos de ir en berlina, como se dicía cando eu era pequeno, dos autobuses na fila dianteira. Aí só van os señoritos, os señores, os que poden pagar máis, os que visten mellor. Non, ninguén está condenado a estar nos postos de atrás. Supoñamos que este non é trans. O terceiro poema é un poema que a min non é que me interesara literariamente máis que o de Rosa Parks ou o de Gabo, pero é un poema protagonizado por alguén sobre o que eu sabía moi pouco. Titúlase Ken Saro Viva, vámonos, sí. Vivo soy un símbolo de la resistencia, muerto seré un mártir y por ende aún más peligroso. Ben, pois este era un dirixente ecoloxista en Nigeria, nunha determinada tribu, que con outros dirixentes, 9 máis polo menos, combateu a codicia dunha enorme empresa petrolífera que tiña a súa sede nos Estados Unidos, e a xustiza, vamos a chamarlle desa maneira, decidiu condenalos a ele e a 9 compañeiros máis a morte, a unha morte vil. Morreron aforcados, tardaron 4 horas en expirar. Este é un poema donde abundan os versos que hai que suliñar forzosamente, como uns que teño aquí suliñados: desde el altar en que convertiste su cadalso durante 4 eternas horas, con tu silencio y tu mirada denunciabas la barbarie, a tu mundo violado, a tu tierra perforada. E termina, porque parece que Outes ten o talento de terminar ben os poemas, que non sempre é así. Hai grandes poemas que non sempre terminan ben. Y en lugares que no sabían de ti, las bolsas de valores anunciaban con bullicio que también tu sacrificio se tornaba en beneficio. O cuarto poema é antolóxico de novo, titúlase Gaza es nombre de mujer, balada de Gaza, e non é un poema do ano 2023 ou do ano 2024, é un poema do ano 2009. Evidentemente, o problema palestino ten moitas décadas de historia, pero bueno, lido así o título, poderían pensar algúns de vostedes que se trata de un poema que acaba de escribir hai un mes ou hai mes e medio, e non está escrito nese momento que eu acabo de sinalar, e ten unha ilustración que paga a pena que se deleiten contemplándoa unha e outra vez, unha ilustración tamén do autor. Por se hai alguén aquí que sabe árabe, un amigo del fixo a traducción ao árabe, e neste volumen, cousa que eu aplaudo, aparece tamén a traducción ao árabe, que non sei se é o árabe estándar ou o árabe palestino,
porque, bueno, hai moitos árabes, pero, bueno, hai tamén o árabe estándar. No prólogo de Felipe Alcaraz, nun momento dado, fálase do amor, porque a segunda parte, como lles dixen hai uns minutos, é referida ao amor. Felipe Alcaraz, que foi deputado comunista e que foi profesor de literatura e que destas cousas algo sabe, nun momento en que está falando desta segunda parte, a amorosa do poemario de Pepe Outes, recorda un dos grandes sonetos que se teñan feito en calquera lingua do mundo. Todos vostedes leeron algunha vez no bacharelato un soneto de Quevedo que se titula Amor constante más allá de la muerte. Acórdanse dese soneto. É Quevedo, que daquela está moi enamorado, non sei se de alguén que lle corresponde ou non, pero di que o seu amor irá máis alá da morte, e que el morrerá, e a súa cinza será polvo, pero polvo namorado. Este é un poema, un soneto que a min me creou como profesor de literatura no Instituto de Lugo e noutros moitos problemas, porque a palabra polvo, estamos falando entre adultos, hoxe ten unha bisemia que, polo tanto, non favorece para nada entre rapaces adolescentes de 15 e 16 anos, é dicir, que as miñas cinzas serán polvo namorado. Non, polvo é po en galego e en portugués. Ben, pois paga a pena no prólogo, que é relativamente breve, de Felipe Alcaraz, para falar da faceta amorosa sobre a que eu non quero entrar, porque aquí aparece un nome UCLA, etc., que me plantea moitos problemas teóricos que non teño tempo de abordar, se é que teño algunha pericia para poder abordalos. Pero sí que me gustou que Felipe Alcaraz fixera referencia a este gran soneto de Quevedo. E dito isto, eu non teño máis que decir, xa dixen demais, porque, bueno, quizáis lle dediquei unha atención excesiva àquela primeira parte, facendo unha reflexión sobre o escritor que, non sendo habitualmente home de letras, nun momento dado da súa vida en que xa non é moi novo, pois decide facer poesía. Non só decide escribir poesía, sino que decide publicar poesía. E a poesía, con isto sí que termino, como xa teño dito ao longo desta disertación varias veces, a poesía é unha defensa contra as ofensas da vida. E ofensas da vida temos moitas. Moitas gracias. Bueno, como la mayoría de vosotros sabéis, yo no soy violinista. Esta es mi actividad de ocio después de la jubilación. Entonces, simplemente por tener una pequeñísima contribución a este acto y entreteneros un poquito, la primera pieza que voy a tocar es Candilejas, de Charles Chaplin, que también fue otro insigne luchador por los derechos humanos y por los pobres, y tiene películas que todos conocemos, donde se denuncia, por ejemplo, en El Gran Dictador, todo lo que sabemos sobre el fascismo. Ainda hai pouco que vin por terceira vez Candilejas.
E ora, se me permitides, despois deste pequeno intervalo musical, vai a profesora María Luisa Abad, vai ler algúns dos poemas que me tocou a min escribir no seu día. Bueno, encantada, fui invitada por Pepe, amigo, e sento non vir nas mellores condicións porque esta tarde empecé con ese pinga horroroso e tosindo, e entonces digo, bueno, voume levar protección máis que nada para non esparcir por os virus e que mañán non esteades todos como a min, con un resfriado enorme. Escollín os poemas que me gustaron máis, non sei. Un xa, o profesor Alonso Montero xa leu un pouquiño porque, a ver, os que máis me tocan, algún deles como muller e outros tamén como estudiante de árabe, porque a min tamén me pasou como Pepe, que cando rematei me fui 2 anos á escola de idiomas a aprender árabe porque me parecía un idioma precioso, e entón encantoume encontrar un poema escrito en árabe. O primeiro é Volver a la Rosa, de Rosa Paz. Casi me poño de pé, non? Sí, Que escoites mellor así. Volverá la rosa sin la blanca palidez de la indiferencia, rodeada de color. Paseará de nuevo por las calurosas planicies de Montgomery, allí donde acorraló al cínico Segregated Baticual, pálida indiferencia de la hipocresía que la memoria deforma. Volverá con los suyos y con muchos más, y ya nunca estará sola, y nadie quedará atrás. Volverá la rosa, claro que volverá. Y doblegarás de nuevo a la cínica mentira que lo blanco ensucia, que presume de igualdad. Volverá la rosa, claro que volverás. Volverás como eras, erguido mascarón de proa, enterradora del segregated baticual, del que los hipócritas no hablan y los corifeos ignoran. Volverá la rosa, claro que volverás. Volverás rodeada de múltiples colores para que nadie sea segregado. Nunca más. Vuelve, rosa, vuelve a tu jardín florido, poblado de rosas negras. Vuelve para que nadie nunca más se tenga que sentar en los asientos de atrás. El siguiente es Gaza es nombre de mujer, balada de Gaza, que ya también el profesor Alonso Montero nos explicó un poquillo, que fue pues escrito bastante antes de los episodios actuales de barbarie. De todas maneras empieza con ese verso: la barbarie que no cesa. ¿A qué huele la barbarie, madre mía? La conocí en la infancia y desde entonces no distingo el llanto de los niños del aullido de los lobos. Volverán los lobos, madre mía. Te apreté contra mis pechos, te protegí de los chacales, busqué consuelo en tus ojos y encontré 2 luceros llenos de miedo. Escribí en las nubes palabras de esperanza y el aullido de los lobos se las llevó. Escribí en la arena poemas de amor y la barbarie los borró. Soñé con un país donde la guerra no tiene nombre, con la luna roja, grande como tus ojos. Soñé con un país donde el aullido de los lobos sucumbe al canto de los grillos y la sonrisa de los niños es más grande que el rencor. Soñé con un país regado de palmeras donde las lágrimas de las madres ahogan la barbarie. Soñé con un país donde las arrugas de los viejos eran grandes como el Nilo y el poder de la palabra sepulta las cenizas del odio. Soñé con un país donde la belleza del crepúsculo es más grande que la ira. Soñé con un país donde no se escucha el aullido de los lobos. Soñé que a la sombra del jazmín te daba la blanca leche de mis pechos, que se volvía roja como la sangre de los mártires, negra como tus ojos, verde como la esperanza, y silenciosa la luna nos miraba. Soñé con un país donde la sonrisa de los niños llega a todos los rincones del desierto. Soñé con un país donde no se escucha el aullido de los lobos.
E, por último, que non está tan relacionado con conceitos puntuales da historia, sino que é así un poquinho máis poético, xenérico, non? Sobre os soportes onde escribimos os poemas de amor. Chámase Escribín las nubes. Escribín las nubes poemas de amor, sobre nubes blancas, rojas y de 1000 colores. Escribín las nubes poemas de amor que sin rumbo se movían. Con qué pena lloraban, pero las nubes se ausentaron. Con qué pena bailaban, y a ti nunca llegaron. Grabé poemas de amor en las arenas de 1000 playas. En las arenas de 1000 playas grabé poemas de amor. Los grabé con la esperanza de que los besara el mar. Sobre arenas de 1000 colores grabé poemas de amor. Grabé poemas de amor sobre arenas de 1000 colores. Poemario de arenas rojas, de arenas blancas que a la otra orilla jamás pudieron llegar. No grabes poemas de amor en las arenas de las playas, ni le dictes poemas al viento. No escribas en las nubes que sin rumbo se mueven, nunca sabrás dónde van. Graba y escribe en el fuego, allí, donde el agua no llega, allí, donde las nubes no lloran, allí donde el viento no ruge. Graba en el fondo del mar, allí, en el inmenso silencio, donde se los pueda escuchar. Bueno, ahora, en referencia a eso que han mencionado todos sobre el amor en ese poemario, voy a tocar una pieza que se llama La vida en rosa, de Edith Piaf y Louis Guglielmi. noites a todos. En primeiro lugar, pois, moitas gracias ao maestro Jesús Alonso Montero polas súas tan fermosas palabras, como sempre, tan cariñosas e tan profundas. E despois terei que contestar yo, ao menos informarlle do porqué de algunhas das cousas que eu escribín. Tamén, evidentemente, a María Luisa Abad, que tamén xusto acaba de publicar un fermosísimo libro en galego e que é unha dinamizadora cultural desta ciudad que merece todo o meu respeto e, sobre todo, porque a lectura dos poemas, sinceramente, encantoume. Pero tamén a todos vostedes por asistir, pero por perder o tempo aquí
esta noite, se pode así decirlo de unha maneira humilde, pero sobre todo a Cartabón, a Maribel, a familia, porque, como decían os antigos egipcios, este é unha biblioteca, efectivamente, como decía Jesús, é unha biblioteca, pero os antigos egipcios, as bibliotecas en Alexandría, decían que era un lugar onde se curaban as almas. E, bueno, eu espero que, sobre todo María Luisa, que chegou un pouco resfriada, pois saia daqui un pouco mellor, e que todos nosos que estamos aquí, ao menos, por moitos tempos e por moitos anos non teñamos que volver ao médico nin á Seguridade Social, por certo, haberá, sobre todo, impedir que a siga privatizando, que tamén é un dos motivos polo cal tamén se escribiu este libro. Pero tamén hai outras persoas, sobre todo o profesor Alonso Montero, o maestro, máis que un profesor maestro, creo que estaremos de acordo que está en unha categoría superior, ao menos para min. Tamén teño que recordar a Felipe Alcaraz, que con todo cariño escribe un prólogo precioso. E tamén é unha persona que non está aquí, a Julián, que coñecía o texto, leeuno, e discutimos moito sobre el, e a Julián Rodríguez Novo, un bello amigo que hoxe non pode estar aquí por motivos de traballo. É un libro de poemas, efectivamente, que necesita unha pequena explicación. En primeiro lugar, porque eu non son escritor de profesión. Escribín non unha chea, pero sí como 9, 10 libros de economía, que, como ben dicía Jesús moi ben antes, cansan. Porque a economía chega un momento que cansa. Cansa porque estamos cansos de explotación, de ver que todas as nosas propostas non se teñen en conta, que o silencio é tremendo, que o ruído cada vez abonda máis, pero sobre todo, como decía Juan Villoro no seu libro fermosísimo, un libro precioso, que seguramente vos conocedes, el libro Salvaje, e dice: non hai cosa peor en este mundo de alguén que sabe mucho de moi poca cosa. Bueno, eu sempre leí moito, efectivamente, e intentaba sair dese mundo da economía, por lo menos para escaparme dese mundo a veces atroz, porque o mundo do economista tamén é o estudio de estadísticas, é o estudio de propostas, e o estudio da realidade. Non se pode transformar a realidade se non se coñece. Por lo tanto, esa realidade moitas veces é dura, é tremenda, porque a veces adiantamos moito menos do que pensamos, ou estamos menos adiantados do que nos quixéramos. Pero tamén este libro é un libro de poemas que ten un obxectivo, e é un intento de achegarse a aquel que non coñecemos, como dicía Kapuscinski, el otro, ese desconocido, decía Kapuscinski, un excelente periodista. Nestos tempos onde o periodismo ten tan mala fama, a veces con razón, ou moitas veces con moitas razóns, Kapuscinski é un verdadeiro monstro do periodismo que eu recomendo. Eu son enamorado de Reinhard Kapuscinski, un dos mellores periodistas da historia do periodismo, un periodista polaco que conocía a fondo o mundo de África de punta. É posiblemente o europeo que mellor coñecía África, pero con moita diferencia. Pero non solamente Asia, estuvo de correspondente, de corresponsal en Irán nos tempos do Shah, estuvo en Asia, estuvo en Latinoamérica, coñecía perfectamente a problemática latinoamericana. E tamén é unha maneira de acercarse ao outro, de entender o outro, a ese outro que é outra cultura, unha maneira de pensar diferente, unha maneira de falar diferente, de vivir diferente, outra cultura. Pero, como dice Pimenta, moi ben, como dicía tamén Jesús antes, por que escribir? Pimenta ten unha frase preciosa: escribir es sobrevivir. E, efectivamente, é dicir, moitos destes poemas xa foron escritos hai moitos anos. O máis antigo é do ano 2003, 2004, pero xa antes había moitos máis que eu prefirín non telos en conta, porque, bueno, había que facer unha selección, non? Pero sí, efectivamente, son poemas onde se reivindica a palabra,
Unha palabra como recurso para sobrevivir, pois non en poucas ocasións a poesía deixou de ser unha eficaz arma chea de utopía para convertirse nun feixe de palabras amaestradas, hipotecadas, alabadas polo poder, sempre cando se comporte cortesá, amable e servil. Pon poemas rodeados de compromisos, coa loita dos que non teñen moitas veces acceso á palabra para ser escoitados. Poemas nos que se reivindica a memoria daqueles que coa palabra e o seu exemplo dignifican o ser humano e as súas inquedanzas por un futuro mellor. Poemas nos que se pretende recuperar a natureza, non como algo morto, como se fora un cadro de kitsch para colgar nas paredes da sala de estar das nosas casas, e a cusa destrucción contribúen día a día monigotes ruidosos que levan de paseo o imperialismo cultural por esa ruta que se chama París-Dakar. Ao meu humilde entender, este breve poemario é tamén unha louvanza a todos aqueles que lle dedicaron algo máis que a súa vida para que a humanidade non deixara de ser o que sí ten o que debera ser. Este é o motivo que me levou a escribir poemas a Rosa Parks, a Ken Saro-Wiwa, un excelente escritor africano, ese poetas, como moi ben dixo Jesús, tuveron ali por forza da Shell, esa multinacional do petróleo, 9 horas, junto cos outros seus amigos, deixaron ali colgado hasta que morreu. Excelente poeta, por certo, pouco coñecido, pero excelente poeta. Ou a Marcos Ana e a Luís Ferreiro, bello amigos nosos, ou a Julian Assange, sen esquecer aos miles de personas que fuxían da barbarie no ano 37 de Málaga a Almería. Pero tamén é unha homenaxe ás mulleres de Gaza, un poema escrito no ano 2009 e que, por desgraza, aínda está tan actual como entón. Un poemario que quere ser un canto á vida, aos descoñecidos deste mundo. E non é casualidade que neste poemario aparece moitas veces a palabra barbarie. Eu mesmo estaba sorprendido. Aparece demasiadas veces. E que, sinto moito, estamos vivindo tempos de barbarie. Esperando a los bárbaros, escribía Constantin Cavafis. Pero os bárbaros xa están aí, entre nós aquí, pero tamén en Gaza, en Madrid, en Buenos Aires. Non é esta unha poesía que persiga contentar a todos, non é unha poesía que pretende ser fácil. Eu sufro moito cando escribo, como casi todos os escritores, non creo que sea fácil. Para mí, polo menos, é un pequeno sufrimento. Despois hai moita alegría, pero empezar a traballar diante dunha folla blanca é tremendo. Imagino que tamén lle pasa aos compositores, aos músicos, e lle pasará tamén a todo o mundo que escribe. A min, polo menos, pásame. Quere ser esta unha poesía como unha contribución á loita contra o esquecemento. Unha poesía que non se rinde ni claudica, nin se postula para ser premiada. Poesía para que se lea e que non quere ter un precio nin que se subaste ao mellor postor. Como acertadamente escribiu ese gran poeta ourensán, galego, por suposto, que foi valente no poema John Crawford, 1936, La memoria y los signos, escribiu: los poetas retrocedieron a su pasión consolatoria. La inteligencia aún se pasea en tren de lujo por los versos mientras espera que otros caigan para sentir horror de pronto. Nestos tempos de ruido e confusión, non é cómodo erguer a voz, nin é fácil que esta chegue ao seu destinatario, cando desde os medios de comunicación e o poder esténdese un manto de silencio adornado con palabras provistas dunha perversa e mal disimulada neutralidade.
un silencio que se torna, que se cambia, que muda máis cruel, cando se utiliza para que non se vexa a humanidade cruzando países descoñecidos, mares e continentes, na procura dun futuro que se lles nega nos seus países. Un manto de silencio interrompido por millóns de seres humanos, como se a humanidade estivera fuxindo de si mesma nun acto de desesperación. As 26.000 persoas que nos últimos 10 anos pereceron afogadas nas aguas do Mare Nostrum ao intentar chegar ás murallas desa cínica fortaleza chamada Unión Europea, tan sobrada de soberbia, racismo e intolerancia, que se sirve dos regímenes máis sátrapas do mundo para impedir a chegada dos máis pobres da terra, son un exemplo tamén da decadencia de Europa. Seres humanos que cementaron un mar que nun día, no seu tempo, os tempos daquele de Herodoto, dos que tan ben falou Kuczynski, foi considerado un espacio aglutinador de culturas e a difusión de valores, e que o capitalismo transformou nun cementerio ao mesmo tempo que se predica unha das falacias máis grandes, identificar capitalismo con democracia. Nesta mesma Europa volve a ser actual a pregunta que fixo no seu día Theodor Adorno, o filósofo e sociólogo alemán, sobre se era posible seguir escribiendo poesía despois de Auschwitz, como se o Holocausto fose o primeiro exemplo de xenocidio e de barbarie na historia da humanidade. Hai demasiados motivos para seguir escribindo poesía como unha arma efectiva, eficiente contra a barbarie. Despois do xenocidio en Gaza, a poesía ten que ser máis necesaria que nunca, pois só a palabra pode ser a nosa salvación. Non podemos quedar calados diante de tanta barbarie. Como ben dixo o escritor alemán Ludwig Renn, no Congreso de Escritores Antifascistas celebrado en Madrid e en Valencia no ano 1937, nosotros, los escritores del frente, hemos dejado la pluma, pues no solo queremos escribir historia, queremos hacer historia, e que a palabra e a defensa dos dereitos da humanidade tamén se pode facer historia. Sin caer no desánimo, é necesario recordar que non son poucos os que creen que hai demasiada poesía preta a porté, e aunque non dispoño, eu, ao menos que non son profesional da literatura como o profesor Alonso Montero, non dispoño do don para cuantificala, que cais non sexa menos certo que cada vez hai máis balados visibles e invisibles que non nos deixan que se propaguen palabras encantadas, cheas de protesta e esperanza, e sempre discrepantes. A poesía, esa arma cargada de futuro, non pode quedar congelada diante dun espectáculo permanente da maior cárcel do mundo a celo aberto, como é Gaza, diante da pasividade dos que teñen o poder para poñer fin a este xenocidio e a esta barbarie. Como actitude alternativa, repleta de humanidade e xenerosidade e entrega, escribiu no moi ben valente no poema anteriormente citado, John Comfort, 1936. No quisiste huir de la vida con el disfraz del pensamiento. Reivindicar a palabra, reivindicar coa palabra a beleza do amor e a natureza, non é un impedimento para acercarnos tamén ao outro, ao descoñecido, a ese que non sabemos quen é, pero que tamén forma parte de nós, como parte da humanidade. Así o describe o gran Luis Cernuda, un xigante que medra co tempo mal que lles pese aos que viven do fango e das cloacas, da lama e das cloacas, cando no seu poema Si el hombre pudiera decir en los placeres prohibidos, la única libertad que me exalta, la única libertad porque muero, tú justificas mi existencia. Si no te conozco, no he vivido. Si muero sin conocerte, no muero, porque no he vivido. Neste breve poemario, Las cenizas del tiempo, e efectivamente, eu teño que darlle unha pequena explicación ao profesor Alonso Montero, ao maestro Alonso Montero.
Despois de todo o que queda son cinzas, son cenizas. O tempo, esa sustancia que se nos escapa, que todos queremos collelo, pero que iramos ou non queiramos, sempre vai escapar. E sempre nos vai deixar. Hai moitísimos libros onde se tratan o título Las cenizas del tiempo. Aparecen en moitísimos libros de poesía. Moitísimos. Eu coñezo ao menos 4 ou 5. O de Quevedo, por suposto, esa obra maestra, é o máis importante. Xesús Alonso Montero falou do poema do gran italiano, falando de Antonio Gramsci, pero hai moitísimo. Valente mismo fala tamén das cenizas do tempo nos seus poemas. Estes poemas tamén son un canto de amor pola vida, pola libertad. Tamén a liberdade daquel a quen nós non coñecemos. Toco esta mano al fin que comparte mi vida, la levanto hacia el cielo y aunque sea ceniza, la proclamo ceniza. Escribía Valente no seu poema Será ceniza, no seu libro A modo de esperanza. Un poema este de Valente ao cal eu humildemente engadiría: levanto la mano del que no conozco, pero la hago mía. La siento amiga y con el tiempo se hará también ceniza, que también será mía y tendrá sentido, aunque sea ceniza. Poemas estos que, como escribe Felipe Alcaraz no prólogo, lo personal es político y lo político es a veces ceniza, pero ceniza que tendrá sentido, refiriéndose evidentemente a ese insuperable poemario de Quevedo, Amor constante más allá de la muerte. Finalmente, e xa un minuto nada máis abusando da vosa paciencia, eu atrevíme a escribir para este acto de hoxe aquí, a sabendas de que estaba ben arropado por María Luisa e por Xesús, atrevíme a escribir algo que tamén ten que ver co libro e co tema que nos ocupa, a barbarie, a humanidade, o sentir algo por esa persoa, por ese outro do que fala sempre Kapuscinski, o que non coñecemos, pero que ese é unha mostra de humanidade, porque loitar por alguén o que non coñecemos. Jesús facía alusión aos centos de millóns de persoas neste mundo que pasan fame. Destos sabemos moitos economistas, sobre todo un deles, un dos máis grandes economistas españoles que eu coñecín, José Luis San Pedro. El tamén sufría moitísimo cando escribía, sobre todo cando falaba da barbarie. Ese libro fermosísimo que ten sobre los bárbaros en Bagdad, eu sempre lo recomendo. José Luis San Pedro, gran economista e posiblemente aínda mellor escritor e mellor analista que escritor. E xa era un bo economista. E eu atrevíme a escribir para esta noite estes pequenos poemas. Ou este pequeno poema. No queremos ser petroglifos, ni figuras dibujadas en un tiempo congelado, bajo la mirada abstracta de los astros, en un mundo al silencio condenado. En el granito palabras queremos grabar, y en el futuro alguien las pueda cantar. No queremos ser figurantes de una poesía contratada, y mañana nos señalen como ejemplo de cultura fracasada. Poesía vendida que poco dice del cantor, poesía estreñida en la subasta que se ofrece al mejor postor, poesía adornada de alabanzas, si es que sirve al Señor. Poesía de almas huecas que ya no recuerda la noche cuando se permitía la prosa, si al poder se sometía y convertía el cardo en rosa. Nos negamos a cantar con palabras baratas y mal hechas y que al menor rayo de sol se tornan alcahuetas. Poesía que no aspira a ser heroica, poesía que no aspira a ser heroica,
poemas de palabras certeras y que por sencillas que sean, quieren ser verdaderas. Boas noites e moitas gracias. Antes de nada, gracias a todos vos por asistir e sobre todo por aguantarme a min, que bueno, a mellor foi un pouco pesado, como sempre. A miña non é unha pregunta, é unha resposta. Que decía San Pedro, que o 75% do que temos na casa son cousas que sobran, que non sobran. Completamente de acordo, completamente de acordo. E completamente de acordo, e eu como economista xusto, dentro de 2-3 meses espero que saia un novo libro, amenazo, é unha amenaza, é un novo libro, pero este vai de economía, simplemente de economía, está escrito en galego, espero que sexa unha editorial galega a que o publique, xa está feito, xa está entregado, está en estudio, e xusto vai deso, o 75% das cousas sobran. Como dicía Marx, é necesario volver a retomar esos conceptos como el trabajo socialmente necesario. O traballo socialmente necesario é aquel que fai necesaria a reproducción da sociedade, tal e como nos a coñecemos, pero efectivamente. Hai que comenzar a pensar por artellar un novo sistema de produción, como ordenarnos, como contribuir a crear unha maneira de producir que posibilite que ese 75% de cousas que se producen e que non son necesarias para que nos sigamos vivindo como persoas humanas, sexa posible. A productividade fai no posible. O que si o impide é un sistema que non está interesado en resolver problemas sociais, ni tampouco en satisfacer as necesidades das persoas. Está interesada simplemente na cobiza, e para eso están as multinacionales que nos gobernan. Coincido plenamente, hai que empezar a pensar que sociedade queremos e como podemos pensar, que non vai ser fácil, Isto é unha pregunta, é fácil facer esta proposta, pero unha sociedade madura, unha sociedade culta, unha sociedade civilizada, ten que ir pensando en como artellar, como producir e como distribuir, e non só os bens materiales, tamén o noso tempo, pero non só o tempo de traballo, o tempo de ocio, o tempo de ledicia. Son preguntas que haberá, eso está dentro do que se chamamos en día a teoría do decrecemento, que, por certo, un dos primeiros en falar da teoría do decrecemento foi un filósofo alemán, Walter Haures, profesor un filósofo, economista, eu diría que máis filósofo, ele era filósofo, pero tamén escribía de economía, pero ele de formación era filósofo, pero ten un libro precioso que se chama Comunismo sin crecemento, que posiblemente algúns dos que están aquí o coñecen, un libro realmente fermoso, ten un excelente prólogo de Manolo Sacristán, e que está publicado, creo eu, no ano 61-62 en Barcelona, e que posiblemente sexa bastante difícil de encontrar. Eu, ao menos, teño a satisfacción de ter un deles, un exemplar. Non sei se respondín ou non sei se coincidimos. Seguro. O problema é a cantidad de armas que hai no mundo, que hai 20 anos xa decían que había armamento para eliminar a humanidade 20 veces. Exactamente. Exactamente, aí está todo. Exactamente. Os últimos datos son de que neste ano, concretamente no ano 2024, a produción total de armas a nivel mundial vai chegar a 2,3 billóns de dólares. E comprendan ou teñan en conta a audiencia que o Producto Interior Bruto español nestes momentos é 1,4 billóns de euros. Pois a produción mundial de armas vai ser de 2,4 billóns, é dicir, casi un 40% por enriba do Producto Interior Bruto español. Solamente en Estados Unidos o presuposto militar neste ano vai acadar unha cifra tremenda, por enriba dos 900.000 millóns
de dólares. Por certo, Rusia, a Rusia de Putin, a tan malvada Rusia de Putin, a tan malvada Rusia de Dostoyevsky, de Tolstoy, de Rimsky-Korsakov, de Gogol, y Tchaikovsky, de todos eles, esa malvada Rusia solamente dedica 75.000 millóns, mientras que Estados Unidos anda polos 900.000. Había outra pregunta por alá ao fondo. Sí, por favor. Moitas gracias por facer o libro. O mundo só hai dúas opcións. Unha, ou nos volvemos ecologistas e arreglamos isto, ou o mundo seguirá girando, pero sin nós. Entón nos fai falta a súa poesía, os seus libros de economía, porque escritores, como dixo aquí o profesor Alonso Montero, hai moitos. Pero mire, eu lle podo asegurar que son unha especialista en literatura e unha vez collín un libro de un moi recoñecido escritor, xa morreu, pero debía ser malo porque acabei vomitando no váter. E todos saben de que escritor vello falo que xa morreu fai uns anos. Foi moi máis famoso e moi polémico. E era moi facha. Pois eu acabei vomitando no váter. Despois collín outro de un tipo moi machista. E o libro pois estaba pola mitad do libro. E o libro pois unha cousa moi extraña. Caí un mochan. Eu estaba así e nunca me pasara, pum, acabou o mochan. Hai un escritor sudamericano que tuvo aí un romance moi sonado con unha famosa e acabaron así daquela maneira. E ese é que me dá repelús. E yo digo eu que levo o libro moito. Así que se vostede siga escribindo e vostede siga dando clases. E ela que siga lendo poemas porque nos fai falta xente como vostedes. Nada máis. Gracias. Bueno, pois eu penso que se non hai máis palabras, moitas gracias a Xesús, moitas gracias a por certo, unha pequena aclaración. A violinista é unha señora que se chama UCLA e así contesto tamén a pregunta de Xesús en público. UCLA é o acrónimo de University of California, Los Ángeles. Por que razón? Porque cando eu coñecín a esta violinista que é miña muller, pois tiña un jersey que, bueno, ahora non é nada novo, pero naqueles tempos si era raro ver a alguén que levara un jersey ou un pullover que poñía UCLA. Ahora levan todos Boston, Harvard, MIT, Massachusetts. Ela levaba un que se chamaba UCLA, UCLA. Era esa muller. E desa muller que é enamorado desde entonces, e ali si levamos 55 anos. E é a que me, de noite, antes de dormir, pois me toca estas cousas.